Hoxe estamos por Santa Comba na inauguración dun novo local vinculado á actividade cinegética Ríos e Montes. Estamos co seu promotor Borja. Boas noites, Borja. Hola, boas noites. Como se che dou por salir dun souto, digamos, e meterte noutro? Bueno, ao final ben por cercanía, ben pola xente conocida. Ao final aquí estamos rodeados todos de xente conocida. Bueno, ao final o mundo das armas está un pouco, digamos, floxo. Entonces, pois decidín montar así o que é tenda de artículos e demais, relacionado tamén ao mundo da localización para cans e artículos de pesca e de caza, sin máis. Bueno, xa te adiantaches un pouco a seguinte pregunta, que era que se iban a topar na tenda. Na tenda hoxe que nos topamos é unha inauguración espectacular, rodeada de un montón de cazadores, sobre todo. Sí, bueno, a verdade é que tuvo bastante acollida, moi contento por esa parte. Esperemos que sea así o resto do ano, va. O resto do ano, pero que compren algo, porque hoxe solamente estamos aproveitando a invitación, pero comprar, encima hoxe non se vende, nin se compra, non, Borja? Non, hoxe dedicámonos máis ben a pasar o rato, a contar uns contos, que tamén é bastante importante a hora de conocer xente nova, sobre todo, moita cara descoñecida para min, e a partir de luns, pois, empezar a traballar. Bueno, pois, moitísimas gracias pola invitación, un auténtico placer volver a toparnos en estas circunstancias, porque todo o que sea relacionado coa actividade cinegética, a verdad que é un auténtico placer compartirlo contigo. Moitísimas gracias, Borja. Moitísimas gracias a vos por vir. Gracias, e larga vida a Ríos e Montes. É verdad, ojalá por moitos anos.
Igualmente. Inauguración dun novo local cinexético e nada mellor que charlar co presidente da Proca. Boas noites, Luís. Que tal? Moi boas noites. A verdade que é un auténtico placer que algo vinculado coa actividade cinegética como é unha nova tenda aquí en Santa Comba pois reúna a tantos cazadores. A verdade é que ter unha tenda de caza aquí en Santa Comba, na comarca do Bergantiños, é unha zona moi cazadora e tamén moi pescadora, pois é unha boa solución para darlle a esta xente, a nós, aos cazadores, pois un bo servicio. Algo que non é novo, pero que xa o sabemos de sempre, é que unha vez máis a actividade cinexética xenera empleo e recurso no rural, como é un concello como a Santa Comba, eminentemente agrícola e ganadero. Efectivamente. Está demostrado que a caza move moitísimos recursos económicos e tamén unha cousa moi importante, axuda moito aos ganaderos e agricultores. Falando desa parte da axuda a ganaderos e agricultores, como se presenta esta tempada de caza recién empezada, Luís? Xa sabes que sempre temos problemas ca caza menor. É un tema que a recuperación do conexo está aí moi... faltanos moito para recuperar a caza de conexo. A perdiz parece que se estabiliza, pero con moi poucas pezas, o que si hai é jabalí. Jabalí hai moitísimo, e aí é onde nós, como cazadores, axudamos aos agricultores. A día de hoxe non existe ninguna outra ferramenta de xestión que poida controlar e minimizar os daños, sobre todo que non sea a actividade cinexética. Se fala moito deso, pero non hai nada máis efectivo que a actividade cinegética, a xestión cinegética. Iso é o máis efectivo. Xestión que se fai pa ben ou pa mal dentro da sociedade de caza e na que os cazadores, lóxicamente, estamos moi comprometidos. Claro, os cazadores estamos comprometidos. Todos os cazadores vivimos no rural ou temos parte no rural activa. Entón, o que non queremos son problemas cos cazadores, que son os titulares dos terreos en onde cazamos. E a nós, oye, pois como cazadores está claro que canto menos problemas teñamos cos agricultores e gandeiros, moitísimo mellor para todos. O que se trata é de convivir no rural, de axudarnos uns aos outros, eles poñen os terreos, poñen os cultivos para que os jabalís coman e nós temos que intentar pois manter, entre comillas, a raya esa población para que os daños que sufren sean mínimos. Ese é o círculo e a cuadratura da caza en Galicia. Efectivamente, eles son os que lle están dando de comer todo o ano. Entón, hai que ter unha cousa moi clara. Se eles lle están dando de comer, nós temos que tratar de que non lle fagan daños. Pois moitísimas gracias, un auténtico placer e como sempre, vémonos no monte e de caza que é donde máis a gusto nos sentimos os cazadores, Luís. Vémonos no Monte Manolo. Gracias, un saúdo. Gracias a ti.